40.000 bolsas, 90.000 posavasos, 60.000 salvamanteis, 37.000 folletos para usuarios e 3.000 para establecementos. Este é o material promocional que a Mancomunidade do Salnés porá a circular nos negocios da zona para dar a coñecer a plataforma Salnés Click, que reúne a comercios e locais de toda a comarca. Recomendo que se utilice desde o comercio, vai ser unha porta máis a cada comerciante e dá a conocer o seu produto. E logo, aquí sí que hai unha red social importante entre os comerciantes, entre a calle en cada pueblo. Creo que é un gran avance, é algo máis físico, e logo eu creo que o comerciante ahora só falta que se apunte e dé valor añadido a Salnés Click. Este material complétase co reparto de 3.000 pegatinas con códigos QR para facilitar o acceso á plataforma online Salnés Click. Se vamos a dar un paso máis e, ademais de todo este material promocional que logo vos referenciarei, vamos a entregar aos establecementos un novo material que non se tira hasta este momento, que é un código QR, non? Co cual, con esa pegatina, as persoas que vayan a comprar se poden xa dirixir á plataforma Salnés Click, que se lle indica a todos os establecementos a tempo real que poden comprar e que poden mercar produtos en esos establecementos, non? A aposta da Mancomunidade por este portal dedicado ao comercio local é decidida. Naceu en maio e a día de hoxe conta con 379 comercios, locais hostaleiros e diferentes empresas de servizos adheridos. Pretendemos seguir medrando ata chegar a esos 600 establecementos, que é o objetivo que nos marcamos para este ano. E cantos máis establecementos estén dentro desta plataforma, máis flujo vamos a conseguir de visitantes, en este caso de internautas, e máis volumen de venta, xa sexa venta físico ou venta por internet. Porque a clave é mostrar os produtos que se teñen e ter un volumen moi alto, en este caso de visitantes. Trátase dunha campaña ambiciosa que conta co financiamento da Cámara de Comercio de España.